Saudos, que tal, como están? Como se dunha maldición se tratara, Montero Ríos volverá a ser levantada. E que o Goberno vende detectar defectos na actuación o que obrigará a empresa a corrixir os erros relacionados ca recollida de pluviais. O parecer o tramo entre Xeneral Pardiñas e Alfredo Brañas empoza auga cando chove. Tras meses de retraso na execución e mesmo unha suspensión na campaña de Nadal, Montero Ríos terá que ser levantada de novo e que o Goberno vende detectar algúns defectos na actuación que impediron asinar hoxe a recepción das obras tal e como estaba previsto. A empresa construtora ten agora un prazo de 15 días laborables para corrixir os erros. O defecto máis importante ten que ver coa recollida de augas pluviais en superficie no tramo entre a rúa Xeneral Pardiñas e a rúa Alfredo Brañas. Neste punto prodúcense empozamentos de auga porque a pendente que se lle deixou á calzada é contraria á localización dos sumidoiros. Para corrixilo será preciso repavimentar este tramo. Comprobouse que realmente non evacuaba ben, que as pendientes da rúa non estaban ben e que a auga que tiña que ir dirixida ata a beira esquerda onde están postos os sumideiros, pois realmente non corría e iso facía que toda a rúa estuvera encharcada e que incluso pasar os coches salpicara a xente. Por lo tanto, tomáronse as medidas, viron que os niveis non estaban correctamente e, por lo tanto, fíxose unha recepción negativa da obra motivada en que as pendientes de evacuación de augas na rúa son incorrectas. O concelleiro defendeu o labor do Concello que dixo estivo en riba da actuación en todo momento. Terán que fresar, levantar o asfaltado existente e volvelo a botar cas pendientes aceitadas tal e como estaban no proxecto. Ao non estar recibida a obra, sigue sendo competencia da empresa, non hai maior problema en que o executen porque a obra ten que quedar sempre rematada nas debidas condicións. E o que si fai este goberno é comprobar que as obras queden nas debidas condicións e se hai que reclamar algo, facelo. A maiores, os técnicos municipais detectaron defectos na calidade de execución das papeleiras da rúa e denunciaron o mal estado das placas identificativas de tapas e arquetas, que parecen oxidadas. A empresa construtora tamén deberá emendar estes defectos no prazo máximo de 15 días hábiles. Todo isto nun menres no que a Xunta de Goberno aprobaba iniciar a adxudicación dos fogos do Apóstolo. Na reunión semanal do Executivo tamén se lle deu luz verde a un convenio ca Universidade de Santiago que permitirá analizar na USC as probas de alcolemia e drogas que realiza a Policía Local e que ata o de agora se enviaban a Barcelona. Por incrible que pareza, as probas de alcolemia e drogas que realizaba nos controis a Policía Local eran analizados en Barcelona. Hoxe a Xunta de Goberno púxolle solución aprobando un convenio ca Universidade de Santiago polo que o Instituto de Ciencias Forenses realizará estas probas. É un convenio co USC para, a través do Instituto Forense de Ciencias, realizar todas as comprobacións dos test de alcolemia e, polo tanto, utilizar un recurso da universidade e non ter que derivalos creo que era Barcelona, onde teñen un custo moito máis elevado, non? Na Xunta de Goberno de hoxe aprobouse iniciar a licitación dos fogos do Apóstolo de 2017, que seguirá a liña dos anos anteriores. Isto é, o espectáculo centrarase no Pazo de Raxoi polas obras da Catedral. Na reunión semanal do Executivo acordouse pagar a DIF unha compensación de case 4.000 euros polos terreos onde se atopa o aparcadoiro de Pontepedriña. A entidade pedía por esas parcelas case 300.000 euros. Por último, o Goberno acordou prorrogar un ano máis o contrato de Xade pola xestión do multiusos e do complexo de Santa Isabel. A Facultade de Económicas acolleu hoxe o Aquae Talent Hub, unha iniciativa impulsada pola Fundación Aquae e Viacua que despois de pasar por varias cidades chegou a Santiago a través da universidade. Trátase dunha xornada dedicada a compartir experiencias en innovación e emprendemento social da man de expertos que apostan polo talento. A convocatoria foi todo un éxito de participación con arredor de 600 asistentes. Perfecto, o sea que todos tenemos un grupo de 4, todos tenemos asignados un número. Esto va a ser importante porque sabéis que los Aquae Talent Hub hay diferentes talleres, diferentes versiones, diferentes motivaciones. Todos ellos van vinculados a la innovación, pero no todos acaban innovando hacia la misma dirección, aunque al final todo contribuya a este cambio social. Tenemos talleres de innovación social, innovación colectiva, innovación cultural.
En este caso, habéis venido a la de innovación colectiva. Así comezaba esta mañá Irene Lapuente na Facultade de Económicas o Aquae Talent Hub. Ela é a fundadora de La Mandarina de Newton, adicada ao fomento da creatividade, e foi a encargada de conducir un taller ante os arredor de 600 participantes nesta iniciativa impulsada pola Fundación Aquae e pola empresa Viacua, que chegou a Santiago grazas á colaboración da Universidade. O Aquae Talent Hub aposta por compartir experiencias para impulsar o emprendemento e innovación cun lema, a pasión polo talento. As expectativas son moi boas porque de feito temos superado con creces o umbral que nos tiñamos marcado de inscripcións, máis de 600 inscripcións. Esperamos que todos podan ter acollida. E a verdade é que estamos con moita ilusión porque é un evento pois, diferente de emprendimento e de innovación onde buscamos pois, que a xente en xeral, tanto xoves como, novos como non tan novos, podan ter esa iniciativa de emprender pois a través destos workshops, destas masterclass que se van a dar hoxe. Ademais de Irene Lapuente, a xornada tamén contou cunha masterclass conducida por Cecilia Tam, fundadora de Makers of Barcelona, un dos maiores centros de coworking de España. Dúas expertas que lograron motivar a moitos cidadáns, visto o éxito de asistencia. Penso que é moi positivo e creo que é positivo que se fagan estas charlas, non? Tamén unha parte importante que devolverlle a Viacua a confianza que depositas sempre en nós durante todas as temporadas. Creo que é positivo para nós, que somos xogadores, que isto se nos vai acabar moi pronto e que temos que ter perspectiva de futuro. Creo que son jornadas de las que la gente joven puede sacar mucho partido y que de cara al futuro pues que nos puede aportar ideas tanto al mundo del deporte o lo que se quiera encauzar cada uno. Y es una experiencia que tenemos que aprovechar. Más que nada, todo el mundo se queja de que hay fugas de talentos fuera de España, pues un poco aprovechar y más que nada en el entorno universitario donde estamos también, pues aprovechar este entorno para desarrollar el tema del talento. Porque vi que era algo muy motivacional y dirigido un poco al emprendimiento y tenemos un poco esa idea de montarnos por nuestra cuenta y creímos que era una oportunidad para conocer un poco más cómo llevarlo a cabo. Las ideas que nos puedan aportar o a lo mejor incluso matizar las que ya tenemos o cómo mejorar las que tenemos. A vos seguro, tal e como é a intención do Aquae Talent Hub, a posta en común de ideas será beneficiosa para todos os asistentes. Achegámonos agora ata el Corte Inglés que hoxe acolleu a asinatura dun convenio ca Asociación Ruta do Viño Rías Baixas e o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. O acordo servirá para dar a coñecer os itinerarios turísticos que organizan estes colectivos. O Consello Regulador da Denominación de Orixe e a Ruta do Viño Rías Baixas asinaron esta mañá un convenio de colaboración con el Corte Inglés Galicia. Un dos principais obxectivos do convenio entre as tres entidades é promover a calidade dos viños e a amplia oferta enogastronómica. Na rolda desta mañá presentaron unha das primeiras iniciativas, que consiste na distribución dos novos planos turísticos de Vigo, A Coruña e Santiago. El Corte Inglés editará 600.000 ejemplares de los planos, 200.000 por cada ciudad respectiva, que se van a distribuir en más de 500 puntos. Entre ellos, a nivel ilustrativo, pues unos 307 alojamientos, 12 consulados, 15 organismos oficiales, fundaciones, etcétera. O presidente do Consello Regulador e da Ruta do Viño Rías Baixas, Juan Gil de Araujo, agradecía ao Corte Inglés o seu interese en promocionar a oferta enogastronómica da Ruta do Viño Rías Baixas e da calidade dos viños amparados. Llegaremos, por lo tanto, a muchas personas. 600.000 planos suponen por lo menos 600.000 personas. Además de un perfil muy variado, es decir, desde el peregrino que viene a Santiago andando hasta el crucerista. Pola súa parte, o director regional del Corte Inglés Galicia, Javier Esteban, tamén lles agradecía a súa firme aposta pola calidade e a excelencia. Pero sobre todo el que hayan tenido la visión estratégica para iniciar a partir de la firma de este convenio un camino de colaboración entre dos entidades que apuestan por la calidad y la excelencia y que han querido maridar el tirón de la enogastronomía con el comercio.
Ademais, o Consello Regulador e a Ruta do Viño Rías Baixas integraránse no programa de Shopping Experience que el Corte Inglés ofrece aos turistas estranxeiros. Trátase dunha experiencia que xa se levou a cabo no mes de marzo cunha cata de viños de Rías Baixas para congresistas. Auditorio de Galicia acollía hoxe a Reggae Festa. Alí deronse cita preto de 1000 rapaces procedentes de diferentes puntos de Galicia e mesmo do País Vasco. Ademais, repartíronse os premios aos gañadores do concurso en Reggae Fate. Hai un par de meses o Concello de Santiago puxo en marcha o programa En Regueifate, unha iniciativa para incentivar o uso do galego a través da oralidade e a improvisación. Os interesados gravaron un vídeo regueifando, é dicir, mantendo un debate en verso. Esta mañá os gañadores recibían os premios. Facíanno no Auditorio de Galicia coincidindo coa Reggae Festa, que se organiza por segunda vez, en a que participaron cerca de 1000 estudantes procedentes de distintos puntos da xeografía galega. Viveiro, a Ramallosa, Maside, Cea ou Padrón foron algunhas das cidades participantes, aparte, por suposto, de Santiago. Con todo, a atención centrouse especialmente nos rapaces que chegaron dende o País Vasco. A Reggae Festa continuaba pola tarde con máis actividades que facían entre os rapaces galegos e os vascos. Pola tarde hai outro tipo de actividades que é Chapela Boina, non? Un festival entre Euskadi e os galegos con esa prenda tan emblemática que é a chapela para eles e a boina para nós, proxecto que tamén desenvolvemos o ano pasado no centro para poñer a boina de moda, non? Unha das profesoras do colexio, o único centro galego que imparte a regueifas como unha disciplina de ensino regrado, explicaba a importancia desta actividade na formación dos rapaces. E sobre todo que a improvisación oral sexa moi necesaria e útil para o desenvolvemento dos rapaces tanto na vida académica como despois, porque falar, non, e improvisar é básico na vida, non? Entón, para os rapaces que non son galegofalantes, isto é como un xogo, entón a verdade é que pensan que o galego tamén pode ser divertido, non? E para os que son galegofalantes, pois é afondar. Por todo isto, xa son moitos os centros galegos que imparten as regueifas como actividade extraescolar. Imos agora ata a Fundación Granel, que vende inaugurar unha nova exposición. Falamos da mostra titulada Aquí estou, asinada pola artista coreana Sonny Aun. Onte tiña lugar na Fundación Eugenio Granel a inauguración dunha nova exposición titulada Aquí estou. Trátase dunha mostra da artista coreana Sonny Aun e que está composta por algo máis de 20 pezas realizadas entre os anos 2013 e ata agora. A exposición concíbese cun sentido narrativo ca representación de seres enganosamente silenciosos que invitan o espectador a desvelar un misterio. A artista coreana considera as súas pezas como poemas visuais que xogan cunha linguaxe estética buscando que o observador se sumerxa nun escenario emocional onde se mesturan imaxes e textos. O Obradoiro despide a temporada o domingo ás 6 da tarde no Multiusos de Sar. Os de Moncho Fernández reciben a un grande o Barcelona despois de ter selada xa a súa permanencia na categoría no anterior encontro na casa fronte ao Betis. Ademais, os santiagueses veñen de gañar unha última xornada celebrada o mércores fronte ao Fuenlabrada. Parece que el puesto es inamovible, ¿no? Vamos a ser 13º, pero lógicamente el número de victorias es importante, pero yo creo que lo más importante de este partido es que es nuestro último partido de la temporada en casa y bueno, tiene que ser, como siempre decimos, aunque sea un tópico, una fiesta para despedirnos de la gente, para animarles a que sigan apoyándonos como lo hacen cada año, en las duras y en las maduras, para que el Salvation Army descanse en verano, pero vuelva con fuerza en septiembre, en octubre, ¿no? Y que esto siga siendo pues, ese sueño, ¿no? de tantos años consecutivos en ACB. Se van a jugar mucho y nosotros tenemos que estar a la altura de la exigencia del partido, ¿no? Porque es un partido importante para la clasificación final de la Liga y nosotros queremos estar a la altura del partido, por supuesto. Queremos ganar, queremos competir. Cada vez que jugamos con un equipo grande, yo siempre os digo lo mismo, el gran objetivo es llegar vivos al último cuarto, ser capaz de competir y coger la escapada buena e intentar llevarnos la victoria. Eso es lo más importante, ¿no? No podemos olvidarnos de que viene, bueno, pues eso, el Fútbol Club Barcelona, que es un auténtico equipazo. A inestabilidade vai continuar alo menos ata o domingo. A predicción completa de seguido grazas a Meteo Galicia.
Mañá sábado os ceos amencerán parcialmente cubertos, con chuvias que comezarán a caer de mañá no litoral oeste e que chegarán logo a toda a comunidade. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente e as máximas non van ter cambios. O vento será moderado do suroeste. O domingo agárdanos unha xornada de ceos parcialmente anubrados na primeira metade do día, con máis claros pola tarde. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas sufrirán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos do suroeste con intervalos moderados no litoral. O luns esperan nos ceos con nubes de tipo medio e alto que en xeral non impedirán o paso do sol. As temperaturas van experimentar un moderado ascenso e os ventos soprarán frouxos de dirección variable, con predominio de compoñente sur. O sábado en Compostela novamente o día estará caracterizado polas chuvias. As temperaturas máximas descenderán ata os 16 graus e as mínimas ata os 9. O domingo cesarán as chuvias e amenceremos con ceos anubrados que darán paso a nubes e claros pola tarde. As temperaturas ascenderán. O luns despertaremos con ceos anubrados e cara á tarde predominarán as nubes altas. As temperaturas máximas subirán bastante ata cadar os 24 graus e as mínimas ata os 12. O vento será moderado do sudoeste. De cara a fin de semana, botamos unha ollada a nosa axenda cultural na que temos algunhas actividades interesantes que propoñerlles. Ata aquí chegaron as novas. Agora Silvia Castiñeiras recibe no preguntoiro o aínda decano do Colexio de Abogados de Santiago, Evaristo Nogueira. Nos volvemos o luns, que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.